benvidos. Hoxe estamos aquí no CPI Armando Cotaremo Valledor. Este é o noso primeiro podcast e imos falar da saúde mental na adolescencia. Teño aquí a miña dereita Malak. Hola. Aquí a miña outra dereita Candela. Hola. Enfrente a Ainhoa. Hola. E ao outro lado a Doña Dina. Hola. Eu son Xoel Regueiro e que tal estades hoxe, chicas? Ben. Parecevos importante o tema do que imos hoxe falar? Sí, a verdade, sí, é moi importante. Sí. Vou facer algunhas preguntas a ver que opinades deste tema. Vale. Empezo, por exemplo, por ti, Ainhoa. Por que crees que hoxe se fala máis da saúde mental? Porque témolo moi presente nas bromas dos adolescentes, a verdade. Sí. Bastante, sí. Podémoslo ver bastante nas nosas clases. Sí. Non dixo nada. Bueno, ti, Malak, que opinas de eso? Mismo que Ainhoa. Perfecto. Candela, que situacións xeran máis estrés nos estudantes? Pois eu creo que ter moitos exámenes xuntos e ter que estudiar para todos así ao mesmo tempo, porque é moi difícil. Sí. Sí. Ademais, nesa situación que acaba de nombrar a miña compañeira Candela, os pais, por exemplo, exíxenos moito se nunha nota sacamos pouco e noutra que se nos dá mellor, sacamos moito, entonces esa comparación, pois... Aféctanos moito a saúde mental cando os nosos pais nos comparan con outra xente, sobre todo cando son irmãos ou familiares moi cercanos. Sí. Sí, bastante moi boa cierto. resposta. Candela. Estou bastante de acordo. Bueno, quen podo seguir? Por exemplo, Dina. Como influe a presión social na saúde mental? Non sei. De moitas formas, eu penso. Por Sí. exemplo, cando che din que tes que traballar máis ou cando os pais che piden máis cousas, que Eu creo sinceramente que a presión social é todo debido ás redes sociais que son moi... Non sei, hai comentarios moi inxustos para algunhas xentes. Pois eu penso que cando nos din que debemos estudiar máis e nos estamos dando máximo, Sí. Nós, pois como que pensamos que o noso traballo non valeu para nada, basicamente. bastante, ou cando suspendemos e Sí, tal. cando suspendemos e nos esforzamos e pensamos que o tiñamos Sí. ben. Tenes Siguiente razón. pregunta. E sobre todo cando chegas á casa e dis que che saleu ben o examen e despois chegas con el suspenso. Non era, e teus pais, non era que che salira ben, non sei que. Mira, cala un cacho. Saiume ben, vou Cala. sacar un 10 e sacas un 3. Sí, la verdad es que sí. A ver, Malak, bueno, por suerte nós somos moi listos e intelectuales. Canto deberíamos pedir axuda? Cuando necesitas ayuda. Sí. Aquí pon eso, vale. Eu creo que habría que pedir axuda moitas veces, sobre todo cando o necesitas. Eu creo que deberíamos pasar por lo menos unha hora ao día cos pais, pois contándolle os nosos problemas, a verdad, porque a eles tamén nos van a entender máis. Bueno, Sí. ese é o problema de moitos adolescentes que teñen medo a contarlle os seus problemas aos seus pais. Deberíamos ter máis confianza, por exemplo, que non lle contáramos algo e tomaran a mal, senón que nos intentaran axudar a Mellorar. solucionalo e mellorar sen Sí, castigarnos estoy dunha forma contigo. moi brusca. Eu creo que o máis importante é confiar en eles pois porque eles poden che axudar a solucionar moitos problemas da túa vida. Sí. Sí, a verdade. Bueno. Moi ben. Vamos seguir ca seguinte pregunta. Que accións podemos mellorar que accións poden mellorar o noso benestar mental? Por exemplo, estar solos, escoitar música, ir ao monte, camiñar, ver os patos. Dormir. Pois eu creo que Seguimos. Contigo. Vamos. A ver, eu creo sinceramente que falar cos pais, como dixemos antes, era unha cousa moi boa e moi boa para mellorar o benestar mental. Por aquí arriba. Veña, sí.
Vos que opinades? Que facedes cando vos sentides abrumadas? Pois Yo escoito música. estar cos animais axuda moito. Porque eles non te juzgan nada. Eu, sobre todo, vou a onda a besta do meu veciño e monto nela porque é unha cousa que me relaxa moito e, bueno, reláxame moito. Bueno, por exemplo, eu durmo. Yo Sin máis. también. Por exemplo, ou estou todo o día deitado no sofá sin dormir, pero estou na cama. Ou si, eso axuda moito, inda que a veces cando estás descansando ou intentando, pois quedar sin problemas, basicamente. Sí. E veñen os teus pais e, por que non estás estudiando, tal? Si elevas estudiando todo o día e xusto Sí. te ven cando non estudias. Porque non me apetece. Claro, dislle, estás descansando e dinche, claro, estás descansando todo o día, despois sacas as notas que sacas, mira, eu saco boas notas. O sea, Claro, que... sacas 8, 9, non estudias nada. E despois estudias toda a tarde, estás todo o día, toda a noite matándote a estudiar e xusto Ou veñen estudias- eles e non estás estudiando. Ou e estudias bótanche a bronca. mentalmente. Cando Claro. estudias estás repasando cousas e que estás facendo? Non estás facendo nada. Claro, por exemplo, eu non me dou concentrado se non falo ou se estou sin escoitar algo, por exemplo, é como para dormir cando Perfecto. Vale. Bueno, Bueno, nos despedimos de ustedes. chao. Tenemos clase de forzos de mates. Con Sí, Benita. con Benita. Con- Qué guapa Benita. Oh.